Bueno, imos empezar. Bons días a todos e a todas. Unha vez máis, temos unha xornada de saúde laboral, de prevención de riscos laborais. Neste caso, vamos a falar de ergonomía e tamén vamos a falar de biomecánica no posto de traballo. Para iso, vamos a contar con personal do ISGA e de Humana, con unha enxeñería biomecánica, non? Paso a presentaros os que estamos na mesa para facer a presentación e despois pasaremos as palabras, non? Está por un lado a miña esquerda Paco, sabedes que é o técnico de prevención de riscos laborais que temos no gabinete no local de Vigo. Está Serafín Otero, secretario comarcal da CIGA. E temos a Xosé Antonio Rodríguez Arribe, que é o responsable do ISGA aquí en Pontevedra. Non? Entón paso o micro a Serafín para que faga a presentación. Bo día, compañeiras e compañeiros. Bueno, me toca saudar, me toca abrir esta xornada de saúde laboral, como en outras veces e en outras que xa teño asistido, pois un pouco falar da situación e da importancia que ten a saúde laboral no mundo sindical, no noso traballo diario e, por suposto, o traballo que estamos a realizar nos na, bueno, pois no tema de saúde laboral, non? Bueno, eu creo que é importante que destaquemos que para nós é unha ferramenta imprescindible en este momento na actividade diaria, na actividade sindical, por canto, independente que a nosa central sindical é unha central sindical moi activa, unha central sindical que por suposto está sempre na confrontación, na mobilización, e somos unha central sindical que está dando resposta, sobre todo hoxe en día, non ca situación de crise, ca situación dos recortes, que tamén, bueno, nos están levando unha situación de unha precariedade total no que significa relacións laborais e as relacións sociais dos traballadores e traballadoras, pois que tamén tratemos cuestións de saúde laboral é importante porque a saúde laboral ao final vai a ter unha relación moi moi unida tamén á situación de crise e á situación dos recortes. Bueno, nos en ese sentido sí que como central sindical xa levamos moitísimo tempo de experiencia, moitísimo tempo traballando na saúde laboral. De feito, esta non é a primeira xornada, como decía antes, aquí xa temos feito máis xornadas en Vigo, sobre todo en sectores, os sectores máis importantes, sectores como donde máis accidentes laborais se daban, como son os sectores vinculados ao metal, sectores como o sector naval ou sectores vinculados á construción, é dicir, os accidentes laborais en eses dous sectores donde máis se daban. Eso sí, logo temos outras cuestións que son as referidas ás enfermedades laborais tamén e como non accidentes que se dan no resto dos sectores. Por canto, na central sindical sempre nos pareceu esa ferramenta imprescindible e por eso tamén a comarca de Vigo pois nos dotamos dun equipo técnico importante, como todos sabedes, donde está a compañeira Trini e o compañeiro Paco, que si en aquel momento fai uns anos era unha aposta da central sindical, en este momento é moi difícil que demos marcha atrás en esa aposta, porque en este momento xa é unha necesidade que require os nosos delegados e delegadas sindicais, é unha necesidade en este momento da central sindical. Bueno, nos colaboramos así a todo con diversas entidades sempre en saúde laboral, non? Como non, moitísimas reunións e contacto permanente con o ISGA con os seus responsables e nos últimos anos ou nos últimos meses donde se está intensificando moito máis tamén o noso traballo ca propia Fiscalía, non? É dicir, donde asistimos a reunións e donde en riba da mesa xa poñemos incluso cuestións moito máis concretas, non? Cuestións
importantes. Si en algún momento criticábamos a labor da propia Fiscalía en materias de saúde laboral, pois eu creo que en este momento podemos casi, bueno, casi digo non del todo, pero podemos casi sentirnos satisfeitos polo traballo que está desenrolando. Bueno, eu creo que tampouco me teño que enrollar moito, pero sí que hai que falar un pouco da reforma laboral e como a reforma laboral e como os distintos recortes tamén van a afectar, non, a saúde laboral, non? E o digo porque principio o que son, bueno, sabedes xa no que é a reforma laboral como se vai a recortar os recortes que sufre o tema das baixas por enfermedad e o que ao mesmo tempo pode provocar, non? É dicir, pode non, sino que provoca por lei xa a situación de despido obxectivo para traballadores e traballadoras, co cal estamos meténdonos en unha situación de unha enorme inseguridade, nos está metendo esta reforma laboral en unha situación donde as enfermedades laborais irán en aumento e aquel sentido de prevención que nos entendíamos que se podía dar dende o inicio cada vez vai a ter a súa actividade pois moito máis reducida. En principio porque se instalará de alguna maneira a precariedade en todos os sectores. A xente non collerá baixas por medio o despido, é verdad que aí se reducirán as baixas efectivamente, pero non seremos capaces con a reforma e con os recortes de reducir as enfermedades. As enfermedades é unha cuestión que seguirá aí existente continuamente, co cal, bueno, pois unha das cuestións que mete a reforma laboral é unha situación bastante complicada a partir de agora na saúde laboral, así como outros recortes que lle van a afectar moi directamente, non? É dicir, a propia precariedade, a propia inseguridade, como decía antes, ao propio recorte tal e como afecta tamén o desmantelamento total do que vai a ser a negociación colectiva, nos deixa a todos, ao mellor non unha cuestión de accidentes, que é verdad que se nos fixamos nos últimos meses, pois temos moitísimos menos accidentes na Galiza e tamén tamén seguramente no Estado español, non? As estadísticas dicen que hai moito menos, pero tamén vai relacionado eso con a situación, o alto nivel de paro, o alto nivel de desemprego, lóxicamente, bueno, pois, donde menos xente traballa, pois ten que haber menos accidentes laborais, non? É dicir, unha cuestión sempre vai relacionada con outra. Eu o que, bueno, como secretario comarcal en esta comarca, dende logo saúdo estas iniciativas, sobre todo quero saudar esta iniciativa e felicitar os compañeiros e compañeiras do Metal que a levaran a cabo. Levábamos moito tempo, é verdad, sin facer unha xornada deste tipo, seguramente que estamos moi metido no que son os recortes e as reformas que nos está facendo o goberno do Partido Popular, pero tamén é importante que non perdamos o rumbo e que tamén, independentemente de outras cuestións, dediquemos unha parte do noso tempo á formación, porque vai a ser importante tamén para que mañán, cando cheguemos ás nosas empresas, podamos darlle resposta e podamos ser tamén vixiantes desa prevención tan importante, sobre todo no que é materia de saúde laboral. E nada máis, e pasarlle que salga todo ben, e, bueno, e moitas grazas, por suposto, por convidarme a abrir hoxe esta xornada de formación de saúde laboral. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, bos días a todos e a todas. Eu vou a ser tremendamente breve, como non podía ser de outra maneira. Incidir novamente en que esta xornada, pois, bueno, a temos que vincular nun programa formativo de un acordo de colaboración que ten a nosa central sindical, a CIGA, ca a Consellería de Traballo. É unha xornada que pediu no seu día o Metal e a Federación de Químicas. E, bueno, a verdade é que ben motivada, porque nos preguntábamos cales son as necesidades
máis importantes tal e como están as circunstancias laborales a día de hoxe no ámbito da seguridade laboral e nos sectores ao que nos estamos referindo. Sabedes que a ergonomía é unha das disciplinas preventivas que toda empresa ten que xestionar. Donde existan riscos de lesións musculoesqueléticas provocadas por a nosa actividade laboral, son unos riscos pues, que teñen que ser detectados, avaliados e donde se teñen que tomar as medidas preventivas necesarias para, na medida do posible, solucionarlos, erradicarlos ou, senón, reducirlos o máximo posible. No vosso sector, obviamente, as lesións musculoesqueléticas, en todos, pero no vosso en concreto, é fundamental. Sin dúbida alguna, pois é a que motiva máis accidentes de traballo, máis enfermidades profesionais. Ademais, con moitísima diferencia. E, sin embargo, unha disciplina preventiva que, como vos digo, ten carácter obrigatorio por parte das empresas, executala, levala a cabo, facer xestión dela, entendemos que sigue sendo a día de hoxe a máis olvidada. As empresas, pois, bueno, máis ou menos van facendo seguridade, máis ou menos van facendo ou van dando cobertura aos riscos da higiene industrial. Sin embargo, entendemos, e supoño que moitos de vos estaredes de acordo, que no aspecto ergonómico e psicosocial hai unhas carencias importantísimas. Primeiro, creo que estaredes de acordo conmigo que é bastante común que en moitísimos casos onde existen pues, manipulación de cargas, movimentos repetitivos, posturas forzadas, pois que, bueno, as avaliacións de riscos se limiten a nomear dun xeito moi xenérico estes riscos en concretos e, bueno, basicamente se limiten igualmente pois na parte de donde se toman ou donde se dan as medidas preventivas vinculadas a esos riscos, pois que se limiten a cousas tan xenéricas como, pois, por exemplo, se impartirá formación aos traballadores ou se recomienda que se traballe ca espalda recta, que se eviten xiros, que se doblen as rodillas, todas estas cousas que nos sonan. Pero a ergonomía é moito máis que eso, ¿no? Creo que nos, como sindicato, vos como delegados e delegadas de prevención, temos que ir moitísimo máis alá. E o que temos que exixir é que se estudien especificamente os postos e temos que exixir que as empresas adapten efectivamente eses postos de traballo ás circunstancias das persoas, que é o principio básico da ergonomía. E non como ocurre normalmente que, como todos sabedes, somos nosos que nos temos que adaptar ás características do posto de traballo. Como se fa isto? Bueno, pois facendo avaliacións específicas de posto e tamén tendo en conta as circunstancias e as características físicas de cada individuo que vai a estar en eses postos. E iso é algo que temos que pedir. Non chega con esa pequena apreciación que vos fixen antes, a min eso me parece pois unha auténtica, unha cousa tremendamente cutre e que obviamente non cumple os objetivos que se marca na legislación de prevención de riscos laborais respecto ás obrigas das empresas en materia preventiva e respecto ao relativo ao tema de ergonomía e psicosocioloxía aplicada. Por lo tanto, temos que ir nesa dirección. Oxe, o que intentaremos, unha das intencións da xornada, é explicar en que consiste un estudio ergonómico, en que consiste a ergonomía e cales son os objetivos mínimos que debemos perseguir. Pola banda, bueno, a continuación, despois da pausa, pois teremos aquí a un rapaz moi novo que se chama Alessandro Alfonso Cornes, que é o director técnico e un dos cofundadores do Centro Sanitario de Investigaciones Biomecánicas Aplicada, que temos a sorte de ter aquí en Vigo. Eu creo non equivocarme si vos digo que centros desas características en todo o Estado español non creo que, bueno, creo que con toda a seguridade que se poden contar cos dedos das mans o número de centros con este perfil. Polo tanto, bueno, que menos que intentar sacarlle partido. O tema da biomecánica é unha disciplina bastante complexa, ainda que, bueno, despois veredes que Alessandro pues, ten unha capacidade de síntesis e será capaz de transmitiros perfectamente de xeito entendible cale a labor que fan eles no seu centro,
Pero bueno, simplemente adiantaros que es unha disciplina que o que trata de facer é aplicar coñecementos da enxeñería e da medicina ao corpo humano, de tal xeito, pues, bueno, de que se podan solucionar ou por lo menos prever futuros problemas musculoesqueléticos que se podan presentar. Hai dúas ou tres aplicacións concretas no mundo, ao mundo do traballo e ao mundo da prevención de riscos laborais que a mí me parecen sumamente interesantes e que xa digo, ele será capaz de transmitirlo moito mellor que poda facer eu, que por exemplo a posibilidade de predecir se a actividade física dunha persona que está traballando pode provocar a distintos prazos, prazo curto, prazo medio, prazo largo, lesións musculoesqueléticas. É dicir, que se va a poder prever que unha persona, en función do traballo que faga, en X tempo vai a presentar ou non certas lesións peculiares, concretas. O cual me parece pues, sumamente interesante, porque precisamente se si somos capaces de intervir sobre a actividade física, pues, posiblemente conseguiremos evitar no futuro esas lesións. E por outra parte, eu creo que tamén nos pode axudar a vincular unha lesión que se asiste, que se está diagnosticada, que a actividade laboral que esa persona en concreto poda estar realizando, o cal, como vos podedes imaginar, a nivel pois, bueno, de recoñecementos de enfermidades profesionais pode ter moitísima importancia. Insisto, é unha empresa que está ubicada aquí en Vigo e que na medida do posible temos que intentar sacar o máximo partido. Non quero ir máis alá, simplemente, bueno, vos deixo xa co primeiro ponente, que como xa vos comentaron é o jefe do centro territorial aquí de Vigo. Estou convencido que a maior parte de vos xa o coñecedes de outras jornadas, entre outras cousas porque levo un montón de tempo colaborando con nós sempre que lo pedimos, ¿no? Entonces, bueno, por la miña parte nada máis, espero que sea ameno tema, despois de cada intervención espero que teñamos tempo, pues, bueno, para que haya un debate, por lo menos para que se puedan facer preguntas, ¿vale? Nada máis. Bueno, buenos días. Bos días a todos e a todas. Moitísimas gracias por ter convidado o ISGA a participar nesta xornada. Agrádame vir aquí a saludar a amigos como Paco García, como Trini, que son membros do Gabinete de Saúde Laboral do ISGA, da CIGA. Se parecen moitos nomes. Entón, con quen teño unha estreita relación con todo o Gabinete de Saúde Laboral, tivemos sempre unha estreita relación de ISGA, o Gabinete de Saúde Laboral do ISGA de Galapagedalle, da CIGA, co seu primeiro director, Alfonso Tellado, con que me une unha amistade que ven de cando éramos nenos, co seu actual director, Fernando Sabio, e co resto dos técnicos que hai. Eu, cando vou por aí adiante a falar a xente dos sindicatos, non me privo de chufar este gabinete, porque sin menosprecio dos outros, dos sindicatos, que tamén traballan moi ben, sin menosprecio disso, son unha xente que tennos de referencia, aos nosos técnicos de referencia, que están moi metidos na nosa casa, que nos conocemos personalmente e iso axuda a limar certos problemas que poida haber, axuda a que as relacións estén tan fluidas que mesmo por teléfono personalmente, ou que hai un problema, podamos facer unha orientación ou dar unha axuda. Por eso, Paco, que estás na mesa, Trini, que estás aí, o agradecemento do ISGA, por menos do ISGA de Pontevedra, ao Gabinete de Saúde Laboral da CIGA. Agradecer a organización, a persona dos secretarios xerais que nos invitaran e decirles que somos un organismo da casa. É dicir, é a primeira vez que a Xunta de Galicia ten un organismo autónomo que ten na súa comisión de goberno a administración, aos sindicatos e aos empresarios. Vostedes, non lle gusta moito isto a algúns amigos que lle digo sempre, son os meus empresarios, porque son os que deciden o meu traballo ao fondo ao cabo de cada ano. Afortunadamente están aí, están a CIGA, esta comisión, esta UGT, para corrixir un pouco esta deriva que a veces temos e que nos podría acontecer a situacións realmente complicadas. Ben, dito isto,
Incidindo un pouco no que dixo Serafín Montero, que falaba de que disminuiu a sinistralidade laboral, pode parecer algo impresionante, pues disminuiu moitísimo a sinistralidade laboral. Claro, hai que tomalo con pinzas e hai que saber que hai unha cifra e un elemento que se chama o índice de incidencia que pon en relación o número de accidentes ou de enfermidades profesionales co número de traballadores empregados. É dicir, non é o mismo ter 5.000 accidentes en 1.000 traballadores que ter 5.000 accidentes en 10.000. É dicir, se falaría moitísimo. Entón, o índice de incidencia é o que nos sirve para dar unha medida real da sinistralidade. Efectivamente, algo se fixo, moito se fixo. Non podemos encararnos, a sinistralidade foi baixando porque había cifras brutais. Eu que traballo fundamentalmente no sector da pesca, podes decir que o sector, os índices de sinistralidade foron baixando, renqueando, pero conseguironse bastantes éxitos. Voy a facer un relatorio un pouco máis amplio sobre os trastornos musculoesqueléticos de orixe laboral, que van a incluir tanto os sobreesforzos como os movimentos repetitivos, como calqueras outras accidentes ou enfermedades que poden provocar este tipo de lesións. E, por suposto, despois quedaría a disposición do que queran preguntar e, evidentemente, se eu non son quen de dar contestación a alguna pregunta concreta e específica, perder cuidado que tomarei nota moi detallada para que esta muller, en cando se poña ben, se poña en contacto con vostedes e conteste a primeira. Ben, feitas estas salvedades iniciais, vamos a ir sempre o de sempre. Empezase a falar desde hai 3 ou 4 anos, 5 anos, empeza a falar, non, o que hai que atender son os riscos emerxentes, os trastornos musculoesqueléticos, os movimentos repetitivos, os trastornos psicosociales, o acoso, a fatiga, o estrés, etc. E digo, que pasa? Se acaban de descubrir estas ciencias agora. Que pasa? Que hai 25 anos non había o estrés, non habían os trastornos musculoesqueléticos, non había nada disso. Claro, evidentemente sí que había. O que pasa que tanto na administración como nos sabios destas cousas tiñamos moi pouco conocimento. Teñes que decir que sempre a prioridade foron os accidentes, foi a rama de seguridade industrial, porque claro, os accidentes laborais provocan un enorme custo tanto social como económico, e por suposto quero decir un enorme custo nas familias que teñen un accidente laboral. Entón dedicábase máis que nada a prevención, igualábase a accidentes de trabajo, igualábase a seguridade. Parellamente a isto iba a higiene industrial, é dicir, falábase a seguridade combate o accidente de traballo, a higiene industrial combate a enfermedade profesional, pero que non era verdade. Efectivamente, a seguridade combate o accidente de traballo, pero a higiene industrial non combate a enfermedade profesional, combate unhas das enfermedades profesionales, non todas, porque nos queda un importantísimo apartado de lesións e de enfermedades que son os trastornos musculoesqueléticos, que nos combate a xente industrial. A xente industrial combate o ambiente laboral, que unha persoa non se intoxique, que non teña unha dermatite, etc. Pero non os movimentos repetitivos, os sobreesforzos, os empuxes e arrastres. Ben, a definición xenérica dos trastornos musculoesqueléticos, trouxen aquí explicadinha, son un conxunto de lesións inflamatorias ou desinerativas, despois veremos o que é isto, de músculo, tendós, nervios e articulacións causadas ou agravadas fundamentalmente polo traballo e os efectos do ámbito no que este se desenvolve. A maior parte dos trastornos musculoesqueléticos son acumulativos, resultantes dunha exposición repetida a cargas máis ou menos pesadas durante un período de tempo prolongado. Non obstante, os trastornos musculoesqueléticos tamén poden deberse a traumatismos agudos como fracturas con ocasión dun accidente. Son de aparición lenta e en apariencia inofensivos hasta que se fan crónicos e se produce o dano permanente. Estas lesións poden aparecer en calquera parte do corpo. Teñan en conta que unha cuestión puntual te pode provocar, por exemplo, unha lumbalxia se faz un sobreesforzo violento, pero iso se cura. O problema destas cousas son os millóns de movimentos repetitivos, os millóns de pequenos microtraumatismos os que estamos sometendo ao corpo humano.